me some sun. I'm gonna collect it, baby. And we can have a whole lot of fun. Gonna reflect it, baby. That fossil fuel's got no renewal. You know it couldn't hold a candle. A Escudería Miño Lugo celebrou a pasada fin de semana a primeira das dúas citas galegas puntuables para o Campeonato de España de Rallys de Asfalto. A 14 edición do Rally San Froilán volvía a categoría nacional sen demasiada sorte, pois repetironse erros de anteriores edicións nas que a devandita carreira puntuaba para a Copa de España. Na sala de prensa non chegaron a nada as acreditacións, mentres que o venres ninguén foi quen de acreditarse, o que sementou un total desconcerto entre prensa e organización. De todos os xeitos, o aspecto máis salientable desta derradeira edición do rally era o novo sistema de recepción de tempos, vía satélite, que facía a coñecer os mesmos con tan só 2 segundos de demora. O sábado pola mañá, 67 pilotos atopábanse na avenida Ramón Ferreiro dispostos a percorrer 2 seccións de 3 treitos e 3 pasadas por treito. Entre os pilotos favoritos, tan só José María Ponce e Ricardo Avero contaban claramente para a victoria absoluta, tras a ausencia xa anunciada do líder da provisional Jesús Puras, entre outros. Recelle era o primeiro treito do percorrido con 6 km 400 metros. O piloto canario Ricardo Avero fixo os 3 mellores tempos, mostrando xa dende os primeiros intres unha superioridade sobre José María Ponce que ninguén agardaba. Ponce sería as 3 veces segundo clasificado, mentres que Antonio Garrido sería terceiro scratch na primeira pasada e Kiko Cima nas 2 seguintes. Manuel Senra sería o mellor galego, facendo gala xa dende os primeiros intres dunha pilotaxe agresiva e sen estrategias. Sergio Vallejo quería lucirse na súa terra e a máis colleu a cabeza na clasificación do desafío Peugeot. O segundo treito da matinal era o clásico Goián, cunha longitude de 10 km 50 metros, sen dúbida a estrela da mañá. Técnico Ondo Sacha, en Goián tamén o Mitsubishi de Avero foi o máis rápido en 2 pasadas. O segundo posto estivo moi repartido, correspondéndolle a José María Ponce, Luis Climent e Kiko Cima por esta orde. Avero cometería o único erro do rally cunha saída da estrada na que Ponce acortou a súa diferencia en 40 segundos. Entre os galegos repetíase o mellor tempo de Manuel Senra, con Vallejo dominando o desafío Peugeot. O treito da Mota, cun percorrido de 9 km 125 metros, non aportaba ninguna novidade. O equipo Avero-Gunein volvía a non ter rival no equipo Ponce-Tenit, por trás cómodamente, mentres os terceiros postos repartíanse entre Castrillón, Capisaiz e Otamendi. Dende a terceira pasada da Mota, os pilotos superviventes dirixíronse ao parque de traballo no polígono do Ceao, aonde lóxicamente chegaba líder Ricardo Avero cunha diferencia sobre José Mari Ponce de 53 segundos e o primeiro piloto de Opel, Luis Climent, a 2 minutos 17 segundos chegaba na terceira posición. Manuel Senra remataba a primeira sección na sexta posición como a mellor galego, a 3 minutos 17 segundos.
36 segundos separaban o equipo Vixeras Falco do local Vallejo. Vallejo, que deste xeito pensaba basear a súa estrategia nos treitos nocturnos que faltaban por percorrer. Bueno, o tema eu creo que é arañar moi pouco a pouco, a ver se ao final, porque bueno, 36 segundos repartidos en 9 tramos, pois non é tanto. Niebla sempre é máis dificultoso o tema, entonces en Meira pode que haxa algo, pero sobre todo no tramo largo é moi probable que haxa, vamos, casi seguro que sí. E se hai niebla, pois eu creo que o coñecemento do terreno me axudará. Paixón Motor estivo cos dous protagonistas tras saber da posible existencia da néboa no treito de Meira. José María, como están saliendo las cosas hasta este momento? Bueno, hasta este momento no del todo como nos gustaría. Sabíamos que Aver iba a estar por delante en esta etapa, pero no pensábamos que fuera a ser por tanta diferencia. Entonces, un poco desilusionado. Bueno, ni a Vero ni a mí, desde luego, porque ninguno de los dos comentábamos eso antes del principio del rally. Ninguno de los dos entrenando hemos encontrado niebla nunca. Y entonces si hay niebla, pues creo que los dos iremos igual de mal. Ricardo Avero, ¿cómo están saliendo las cosas hasta este momento? Bueno, pues hasta este momento yo creo que bastante bien, mejor de como me lo esperaba, ¿no? Puesto que hemos sacado una diferencia notable al final de la primera sección y yo creo que bueno, lo que queda de rally, que es la parte más difícil, más complicada, que es la noche, yo creo que la diferencia que llevamos con respecto al segundo clasificado, a José María, el actual campeón de España, pues es bastante notable. Yo creo que con mantener las diferencias esta noche, vamos, no, si todo transcurre normalmente, no creo que haya ningún problema, ¿no? Yo espero que si haya niebla, que haya niebla para los dos. Y me imagino que si hay niebla la va a haber, puesto que salimos con un minuto de diferencia nada más. Entonces, si tiene que perjudicar a alguien, pues nos perjudicará a los dos o nos beneficiará a los dos, ya veremos, ¿no? Por la súa banda, Manuel Senra tiña claro que o seu objetivo prioritario estaba na loita con Capisaiz, que chegaba ao descanso cunha diferencia de 28 segundos. Senra topábase disposto a rebaixar a diferencia no transcurso da primeira sección. Bueno, as cousas na primeira sección foron bastante ben, salvo un pinchazo que estuve no tramo de Recelle, perdín cerca de 30 segundos, pero intentaremos recuperar agora a noite. Un tramo de Meira que conoce ben, ten bastante gravillas, pero a ver se podo recuperar a Capisaiz, que é o oficial de Peulló, e bueno, despois a ver se podo quedar polo menos na mesma posición que é sexto que estou agora. De novo na avenida Ramón Ferreiro, os 46 pilotos que continuaban en carreira dirixese ao primeiro treito da noite, Lúa Pontigón, de 10 km 200 metros. Avero marcaría dous mellores tempos, mentres que Ponce acurtaría diferencias nunha ocasión. Por trás, Otamendi e Castellón serían os máis rápidos. En plena noite chegábase ao treito máis lonxe no percorrido, Seixos Mil Chao, con 18 km 550 metros, repetíndose o doblete do piloto canario do Mitsubishi sobre o canario do BMW, manténdose unha diferencia de 58 segundos. E chegaba Meira ao treito Estrela do Rally, onde todos os pilotos tiñan planeado queimar o último cartucho na loita das distintas clasificacións. Ricardo Avero domina con claridade sobre a néboa anteriormente anunciada, sen que Ponce lidera en ningún intre inquedalo, tendo que subliñar tamén unha saída de pista na derradeira pasada que a pique se estivo de costarlle a segunda posición do rally. O equipo Vixeras Falco tivo que abandonar na primeira pasada de Meira, deixando vía libre o bravo piloto local Sergio Vallejo para anotarse a primeira posición do desafío Peugeot. Tras o remate do rally, primeiro sería o canario Avero con Mitsubishi, por trás Ponce a 1 minuto e 13 segundos, sendo terceiro o piloto de Opel Luis Climent a 5 minutos e 40 segundos. Castrillón vencería no grupo N, Azcona a Copa Renault, Puente a Copa Citroën e Rodríguez a Copa Marbella. Entre os abandonos máis salientables, o do ponferradino Antonio Garrido, por avería no seu Ford Sierra Cosworth.